Pedro, non creas que deberías descansar un pouco? Levas 5 días aquí encerrado, vives entre papeis. Non podes seguir así. Non podo, María. Quero estar completamente seguro antes de contarlle a Salvador. Aínda non sei se fixen ben aceptando a súa proposta. Xa sabes, a policía, os xornais son todos a mesma merda. Outra vez non, Pedro. Ti faime caso. Cando decidiches abrir o blog non estaba seguro. Eu que che dixen que podía ser unha boa oportunidade para relanzar a túa carreira. Desde que comezaron os asasinatos. E que Deus me perdoe polo que vou dicir, a ti abríronseche portas. Sabes que non te animaría tanto a que aceptase se non fose necesario. Ademais, traballas para Salvador, non para eles. Pedro, antes aínda tiñamos o meu salario, pero estos recortes no colexio é imposible. Está ben, está ben, está ben, está ben. Tranquila. Todo vai ir ben. ¿Mm? Agora debería chamar a Rosa. Quero pedirlle uns informes que me ten que traer. Sei o moito que te axudou Rosa, pero eu de ti tería cuidado. Bueno, ya non digas bobadas. Rosa faría calquer cousa por min e sábelo. Ela confía nesta historia tanto como a min. Xa, pero ela segue alí traballando. Ti estás na rúa. Se está alí é por algo. ¿Mm? Confía en min. Hola. Pensaba que habíamos quedado más tarde. Fun a buscar a Rosa ao meu contacto, pero anda desaparecida, así que decidín vir para aquí a ver se atopaba algo. Salvador, isto é máis importante do que pensábamos. ¿Y qué has descubierto? Lembras que cando me botaron do xornal estaba a realizar unha investigación sobre uns personaxes influíntes? Hombre, sí, por eso quiero contar contigo. Fai un par de días estaba buscando nos meus papeis e atopei uns documentos que me trouxo Rosa, de Amador, o director do xornal. Mira de quen é a conta e quen aparece como autorizado. Rafael Sánchez. Este es el periodista muerto. Sí. E mira, a sucursal é a do banqueiro asasinado. E mira quen fixo o último pagamento. Teresa da Rosa. A última víctima. Entonces tu jefe puede tener información o un motivo para matarlos. ¿Sabe alguien que lo investigas? No. Isto é algo persoal. Pero o importante non é iso. Continúa lendo. Ah, hola María. Pensé que estabas en la parroquia. ¿Está Pedro? Había quedado con él para entregarle esto. Con lo que me ha costado conseguirlo, no quiero que se pierdan. Pois non está. Pero dime, ves moito por casa cando eu non estou? Tranquila, mujer, que solo vengo por trabajo. Somos compañeros que luchan por una misma causa. No es justo que entre Amador y todos esos corruptos hagan con la gente lo que les dé la gana. Xa, interés puramente profesional. Intento ayudarle en todo lo que pueda y yo no lo obligo a pasar tanto tiempo conmigo. É o meu marido, Rosa. Non te metas no meu matrimonio. Eso sería pecado, ¿verdad? Además, Pedro toma sus propias decisiones. Sí que es grande la cosa, sí. Pois aínda hai máis. Perdón. É Rosa. Quedara con ela para que me trouxera uns documentos. Anda pola zona, impórtache se lle digo? No, no, que va. Pero sigue contándome. Como che ia dicindo. Cando nos atopamos outro día, eu coleime na igrexa, pero non puiden ver nada por culpa do párroco. O caso é que, grazas a el, botei unha ollada e... ¿Y? Mira, penso que é mellor que o vexamos in situ. Vale. Ah, hola. Hola. Xusto píllasnos cun pouco de presa, íamos ver algo. Pero bueno, xa que estades aquí, preséntovos. Salvador Rosa, Rosa, Salvador... Este é o noso contacto dentro do corpo. Sí, bueno, de alguna vez que te vi por comisaría, te conozco. Encantada. Bueno, Pedro ya me ha hablado un poquito de ti. Ah, sí? ¿Y qué te ha dicho? Espero que cosas buenas. Bueno. ¿Podemos hablar? Para iso viñeches, non? Sí, bueno, pero es algo... Impórtache. Ah, Que va. Que pasou? Non saberán algo no xornal, non? No, es tu mujer. Que pasa con ela? Pues que antes me he pasado por tu casa para darte esto y me ha abierto ella la puerta. Eh? Pues que se puso a la defensiva sin motivo. Pero que che dixo? Pues que ella es tu mujer, que no me meta en vuestro matrimonio, que deje de ir por tu... Un momento. María. ¿Y le vas a contestar ahora? Un momento. Cariño, que pasou? Rosa, iso pasou. Estivo aquí, e polo visto non é a primeira vez. María Rosa máis eu só somos compañeiros. Xa sabes que entre ti máis eu non hai segredos. Agarda un momento. Que pasa? Non estarás agora con ela? Non, con Salvador. Bueno, fai algo, Pedro. Agora vou á parroquia que están á miña espera. Vale. Non te preocupes por María, muller, ela só se pon así cando se sinte atacada. Salvador estáme esperando para amosarlle uns avances que fixen. Falamos noutro momento. De acuerdo, vale. Ah. Grazas por isto. Non sei que faría sin ti. Nada. Aquí o tes. No sé qué quieres que vea. Fíxate ben. Un demonio en una piedra. Hombre, veo la relación, pero puede ser algo totalmente circunstancial. Diso tentei convencerme eu ata que vin os outros. O home envolto en silvas, como o director do banco. Esta morte pareceunos arrepiante. Entonces hay más. Tira. Esta. A nosa primeira vítima. O xornalista. O que caeu da torre. Y esto explicaría lo de los ojos. Es que es de locos. Que se cree un artista o algo así. ¡Es por aquí! ¡Suelta ese cuchillo y arriba las manos! Outra ánima inocente. Todavía hai tempo para salvalo. Está usted detenido. Vou chamar unha ambulancia. Aguante.